A achega por parte da Consellería de Emprego permitirá ao Concello de Boiro contratar 8 socorristas durante este verán. Vimos de recibir unha subvención da Consellería de Emprego e Igualdade para a contratación de 8 socorristas en espacios naturais durante o verán. A selección de personal vai ser realizada a través do Servicio Público de Emprego, por lo cal todas as persoas interesadas deben estar inscritas na oficina de emprego, naturalmente cumplir os requisitos para este posto. E, bueno, o obxectivo desta subvención é dotar de personal humano, personal de salvamento e socorrismo nas nosas praias na época estival, para darlle a aumentar a seguridade dos bañistas que acuden todos os anos aos nosos areais dentro do término municipal, non? Desempeñarán o seu traballo nos distintos areais do municipio que conta con máis de 5 km de praia, entre as que destacan Barraña, Carragueiros, Mañóns, a Retorta, a Ladeira e o Chazo como as máis concorridas. Concretamente contamos con máis de 5.000 metros de praias onde destacan Barraña, Carragueiros, a Retorta, a Ladeira, o Chazo e Mañóns, e, estas principales playas reciben numerosos visitantes durante a época vacacional. E queremos o antes posible contar con este personal, xa estamos co proceso selectivo. Ademais, o persoal contratado con cargo a esta subvención, o Concello ampliará o número de socorristas ata 15 para dar cobertura a todas as praias do municipio.